Do latín persicum, que é derivado de Persia, porque se decía que esa froita viñera de Persia, do que é o Irán, dun sitio de Verdoias, de onde saiu unha familia fidalga, que eran os Lema, e que tiñan ali unha torre, a Torre de Lema. Entón, a partir de aí, é por eso polo que está difundido sobre todo nesta zona. Porque solamente hai un lugar que se chama Camaño, que está na nova parroquia de Porto do Sol. Porto do Sol é este concello de aquí. Camaño, igual que Lema, son formas que teñen orixe prerromana. É dicir, son palabras que teñen máis antigüidade que o latín. Toxa é outra palabra como Lema, como Camaño, de orixe prerromana. Pénsase que ten que ver que lle daban ese nome a correntes de agua. De feito, é unha fermentación. Toxa procede do nome do dono dunha finca con unha granxa que se estableceu nun sitio e o sitio empezou a medrar e entón acabou tendo o nome do dono. O dono chamábase Andonius e entón a partir de Andonius quedou Vila de Andonius, Vila Andoni, xenitivo outra vez, porque de latín, e de Vila Andoni pasou a ser Andón. Entón, hoxe tamén é un apelido bastante pouco frecuente, son 200 ocorrencias, iso é bastante pouco frecuente, é un apelido tamén bastante exclusivo.